Aínda que a presenza de algas nos areais é habitual, as altas temperaturas das últimas semanas propiciaron a proliferación desta especie que está a afectar as concesións marisqueiras. As zonas da pé, eu estuve indagando o de sempre, non temos moito, temos aquí ao lado do muelle comercial nos Rapuciños, diante do que era a fábrica de Franco, e o que é diante do mercado de abastos dali na Praia dos Areais. Agora, a flote sí que temos. As confrarías traballan arreo para retirar os centos de quilos que se acumulan sobre a area, provocando a morte do marisco. Mentres que na zona de Muros e Noia estáse a acumular a coñecida como leituga, que se retira con maior facilidade, noutras concesións arousás, como é o caso da Pobra, están a verse afectados polo pelo. Esta especie supón maior problema, xa que unha vez morta se deposita no fondo, acabando con todo o marisco na superficie afectada. Mientras o pelo está vivo, mantense a un par de centímetros, 3 centímetros do fondo, entonces sole circular agua e non morre. O problema é cando traballas encima e lle deixas caer o resto dos cascallos e máis o resto da area. Entón, iso sí xa queda no fondo pousado, entonces aí non respira o marisco e morre. O cachiño ese, se é 1 metro, se é 2, aí morre, porque queda todo embolado, entonces nada. Non é o mesmo que a lechuga que lle chamamos nós, que a lechuga para embolar, pois, con máis fina, pois o marisco pode sacalo o sifón para respirar, pero neste pelo unha manta 2-3 centímetros de gordo, entonces é imposible. Mentre está flotando, o marisco está vivo, pero dunha vez que pousa no chan, o que estamos facendo, como este ano non podemos sacar o barco para limpar, pois decideuse que cada mariñeiro estuvera sacando, pero bueno, non hai moita colaboración, sacan pouquiños o verdaño, como digo eu, pa terra. Dado que se trata dun fenómeno natural provocado polas condicións climatolóxicas, non se pode previr nin evitar. En ciclos naturais hai anos que veñen moitísimo e outros anos que veñen menos. Uns anos tropezan nunhas pedras e quedan enganchados e outros anos veñenche pa terra todo. Iso é cíclico. O argazo ven sempre. A única solución é redobrar os esforzos para retirar este manto que día a día cubre novamente os areais e agardar a chegada de temporais no mar.